Francisco Alló Perol, Paco, xogador do Negreira, boas tardes. Buenas tardes, Javi. Como estamos, amigo? Todo moi ben. Seguro, non me engañas, non? Non te engaño. Bueno, hoxe día libre. Sí, eu sei é libre. Que pasa, día de estrades os 5 días ou os 5 días? Bueno, dos 5 días 4, non? Sí, estamos todos os días menos o martes. Isto que vai ser hasta remate de tempada? Bueno, en principio o entrenador é exigente, por ahora son as expectativas que temos. Sí, señor. Bueno, ti xa estabas un pouco acostumbrado, non? A tanto adestramento tamén, Paco? Sí, se estaba acostumbrado. Mira. Acostumbrado a moitos días. Aí estamos. E que tal é Negreira, ben? Pois a verdade que moi ben, a verdade que foi un equipo que ten un vestuario moi unido, que todos, tanto o directivo como o corpo técnico, me recibiron moi ben, a verdade que me encontro moi a gusto e sai tranquilo co grupo. O cambio por unha parte foi bo, porque ti eres da Baña, non, Paco? Sí, son da Baña, pero ahora vivo en Santiago. Vives en Santiago. Bueno, pero te la familia na Baña, non? Eso sí. Entonces agora, amigo, estás moito máis preto deles. Sí, a verdade que ahora fun pa casa ao lado da casa. Despois de moitos anos, fun que ao lado da casa. Mira, e pasou o enfado. Bueno, ahora xa está olvidado. Bueno, olvidado me cache no demo. Digo eu, Paquiño, que insusto é o fútbol moitas veces. Sí, é injusto, pero, bueno, é fútbol, entonces todos sabemos que estas cosas están ao orden do día, pero, bueno, nas formas nas que foron, no tempo que foi, pois foi o que máis me doeu. Pois por eso te dicía que insusto foi contigo, porque, home, para ser un equipo grande, creo que deixou bastante que desear o Compostela no teu caso, non? Sí, a verdade que eu que esperaba que falaban comigo antes de que eu me enterase por terceiras personas, e cando estás traballando todo o día te chaman 3 entrenadores ou 4 dicindo que me vou marchar do Compostela sin eu saber nada, pois eso foi o que máis me doeu. Esperei 2 ou 3 días a ver se me falaban comigo, pero nadie falaba comigo. Entonces chamei ao director deportivo, el díxeme que por ahora que non sabía nada, que se estaba embarazando varios nombres, pero que o meu por ahora que non se dixera nada. Ao día seguinte xa me chaman a oficina dicindo que non contan comigo e que me daban varias opcións. E como se pode recibir a noticia? Paco, como recibiche esa noticia? Porque iba la masticando, non? Pero que despois, ante a dúbida, en este caso de Julio Prol, pois máis dúbidas tendrías, non? Por si él decía que se estaban barasando nombres, pero que non sabía nada. Claro, é que eso foi o que eu chameno, pois eu xa quedei máis tranquilo, dixen, pois, a verdade será rumores, como hai moitos no fútbol, que hai moitos rumores, e a verdade que xa cheguei ao entrenamento pola tarde, falei con el pola mañán, pola tarde xa cheguei ao entrenamento, e xa había novos xogadores novos no vestuario. Entón xa me iban coincidindo cousas. Despois chamaronme, pois a verdade que cando me dixeron que quedei casi sin palabras. Que día cho dixeron, acordaste? O día non me acordo. Eu acordome sei que foi 2 semanas xusto antes de empezar a competición. Un martes ou un mércoles, 2 semanas antes de empezar a competición. 2 semanas. É dicir que despois houve que andar a presas, lógicamente, para buscar un novo destino, non? Claro, eles despois dábame 3 opcións. Unha era seguir no Compostela entrenando con eles sin ficha, e despois se durante a temporada se lle facía falta ou se lesionaba alguén, pois poder entrar. As outras 2 opcións era eu buscarme polas miñas, ou sea, as opcións que tuvera eu, personales miñas, se chegaban ao acordo co club que se ponían en contacto con eles po tema económico, ou outra opción que me tentaban eles buscar un equipo adaptado ás condicións que tiña. E a opción que escolhi foi que eu iba a intentar buscar o equipo, e despois se non daba a encontrar o equipo, que volvía a falar con eles e que eles me buscaron unha solución. E tes que poñerte ti en contacto entonces con Negreira, Paco? Sí, fui eu que me puse en contacto con Negreira. Eu, ao día seguinte de recibir a noticia, acórdome que xogaba o Negreira cas Pontes, Copa de Diputación en Negreira, tuve unha reunión co director deportivo, con o Amador, e ali por diso que me iba a falar con o Oreiro, para ver que lle parecía. Ele falou con o Oreiro, e o Oreiro dixo que por ele non había ningún tipo de problema. Que cousa tan extraña, non, Paco? Sí,
Sí. Ademais, no teu caso, un rapaz que o diches todo aquí no Compostela. Sí, o que máis me deu ainda non... Que sí, que sempre que estuve aí intentei dar tudo e axudar tudo o que pude a ese club, pero o que máis me deu foi bueno, eu pedín algo de que me dixeran porque que motivos, non? Para deixar o club. Porque a días anteriores tuve unha conversación con o entrenador dixo que esas cosas que estaban barajando de dar baixas que non iba nada con él, ao final pues, o director deportivo díxome que un dos que dixo que non iba a xogar moito este ano era o entrenador. Entonces non me coincidían as cousas, un dicíame unha cousa e outro dicíame outra. Joder, eu sigo sin entender nada, tú, Paquiño. Pero explicaste perfectamente, entendes? Pero tal como se dou a situación, dende logo sigo sin entender absolutamente cando se poden facer as cousas de outra forma, abertamente, punto. Oye, deportivamente, pois mira, que Anxo Casal de Rei pois non quere contar con Paco. Mira, non se vai acabar o mundo, non, Paco? No, ese é o que dicía eu é que como outros compañeros que tuvo o ano pasado, pois a principio de temporada ou a final de temporada que dixeron que non contaban con eles para o ano que ven, pois ese é o que eu prefería que me dixeran, non? Como dixeron a Roberto Piñeiro, como dixeron a Jorge, ou como dixeron a moitos outros, non? Ir de frente, punto. Non contan comigo, pois eu dou as gracias, marcho e busco un equipo porque tuve ofertas, rechacei ofertas no verán para responder ao Compostela porque xa tiña unha palabra dada con eles e ao final tuve que petar a porta de equipos que se me habían chamado. E que che digo, bueno, foi doado despois de chegar a acordo con Negreira? Sí, a verdad que despois sí que hubo un moi bo entendimiento e chegamos a bo porto rápido. Bueno, e agora sácame de dúbidas. Hai algunha cláusula na túa fichaxe con Negreira que diga que ao remate desta liga vas a voltar ao Compostela? No, eso se dixei moi claro cando empezamos a negociar, porque eles decían que tan pronto se matase a temporada que volvía a ser xogador deles, ou que a mitad da temporada si a eles se lesionaba un me podían repescar no equipo que estuvera. Eu fui o que lle dicen que eu si marchaba dali porque fora que iba a estar desde o primeiro ao final de temporada, é que para o ano que ven que se eles me queren chamar para fazer unha oferta, pois irei como pode ir a outro club que me chame para fazer unha oferta, pero non teño ninguna cláusula. Sí, interesa Paco, pero non interesa, non? Ese dobre xogo. Sí, eu xogo, pero eu dixei moi claro do primeiro día que a miña intención é se vou por un equipo de estar de principio a final de temporada. Dios mío. Paco, xa tes algo máis para contarlle aos netos, Sí, a verdade que nese curso xa me pasou de todo. Me cachino demo, porque ti chegaras aquí bueno, xa estuveras no fútbol base. Sí, xa estuve en juveniles. Eso. E despois, bueno, foras para Santa Comba, e cando voltaches, e cando daquela era Campos Estelai. Sí, señor. Bien. E con 23 anos recién cumpridos, digo eu, Paco, ainda hai que escribir moita historia, non? Esperemos, estás aquí escribir historia. Esperemos. Claro. Como marchan as cousas aí no Deportivo Negreira? Mais ou menos o esperado, o agardado? Sí, ao mellor contábamos con 3 ou 4 puntos máis, pero bueno, estamos traballando moi ben, penso que non vamos ter ningún tipo de problema para salvarnos, pero bueno, esta terceira división que é este ano é unha terceira división moi dura. Eu penso que, bueno, eu non teño moita experiencia en terceira, que só estuve en 2 anos, pero neses 2 anos esta terceira división non ten nada que ver con eses 2 anos que estuve eu. É unha terceira división que desde o primeiro que é o Racing de Ferrol ao Narón, pois con calquera se pode gañar e calquera se pode poner dificultades. O que pasa que viñas un pouco mal acostumbrado, non, Paco? Si falamos da tempada pasada onde prácticamente, oye, pois gañaba de sempre. Sí, é totalmente distinto as competicións. A verdade que Preferente Norte, pois salvando 3 ou 4 equipos que poden estar arriba, pois o nivel é bastante peloso, non? Depois tes 3 a 4 equipos que che poden poñer dificultades, pero a verdade que o ano pasado, pois a verdade que ao principio pois que era un equipo novo e nos tuvemos que acoplar uns aos outros, pero despois levámoslo bastante ben. No persoal, como che están a sair as cousas, ben? Sí, a verdade que moi ben. Desde o segundo partido que foi convocado, Javier Abreu está contando comigo,
É verdad que intentando coller máis minutos, ponerme o máximo rápido posible en forma e intentar axudar ao equipo a conseguir a salvación, que é o noso objetivo. Oye, que che di que tanto Negreira como Compostela igualen na táboa con 8 puntos? Pois, se che digo a verdad, xa non digo isto porque ahora non estou no Compostela, ni moito menos. Xa cando estaba entrenando en Compostela en pretemporada, falando un día con meu pai na casa desto, eu dixenlle que con este equipo que non quedábamos entre os 4 primeiros. Non fastidies, me cachi, non é? Sí. Este todo digo cho de confianza, digo cho que o dixen así na mesa da miña casa. Home, que nos pudera estar escoitando, pois dirá, bueno, ala, aí aparece o rencor agora que ten Paco sobre o Compostela. Non, non tengo ningún tipo de rencor. Eu digo, poderei ser moitos defectos, pero son sincero, é o que pensaba en pretemporada estando no equipo. Sabía que este equipo non iba a estar entre os 4 primeiros. Jolines, pois vaya futuro lle agarda, entón, non? Está claro que non vai ter problemas para salvarse, eso está claro, pero eu creo que hai equipos, hai 6 ou 7 equipos que con un nivel superior ao Compostela. Sí. Tanto o equipo, o Compostela ten moi bons xogadores, eso non cabe duda, que todo que estamos no fútbol sabe que hai moi bons xogadores nese club, pero aí creo que non están remando todos para o mesmo sentido, que tenéis a mí. Ai, sí. Que pasa? Aí hai guerras particulares logo? Cada un vai mirando o seu ombrigo ou... Home, agora non se pode opinar porque non estou aí, pero para min que é unha das cousas que está influindo, penso que sei eso. Sí? Para min que sí. Ui, pois... Aviso a navegantes, non, Paco? Sí. Para min que ese é o gran problema que hai nese vestuario. Bueno, millor entonces en Negreira. Sí, agora estamos desconectados de aí, centrados en Negreira e conseguir o objetivo e po ano que ven se verá o que pasa. Este domingo un partido da vosa liga, o Bergantiños, Sí, a verdad que este mes temos un mes pois clave, porque xogamos Bergantiños, Venus o Órdenes e imos ás Pontes, son a verdad que 3 equipos que vamos estar aí na mitad da tabla para baixo para pelear pola permanencia. Ai, pillín. Bergantiños, Órdenes, as Pontes, e despois a quen recibides? Despois recibimos a Compostela. Amigo. Bueno, pois, daquela moitos puntos hai que facer antes, non? Sí, a ver se conseguimos ahora estes tres puntos co Bergantiños e depois a pensar nos outros compromisos e seguir luchando. Sí, señor, como sempre fixeches, Paco. Paco, moitísima sorte no Negreira, amigo. Gracias, Javi. Boas tardes. Boas tardes.